Maruxa, Daquela traballaba o meu pai con eles, que tiñan un almacén, e meu pai... Maruxa, elas querían saber un pouco, si vos parece, a familia de Pucho. Pucho, elas dicen que conocen ben a Pucho Boedo. Sí, Como quedou esa familia? mira, tiñan unha hermana, eran Carmen. 3 hermanos, o marido da hermana capitán, e o mataron. E a hermana desapareceu da Coruña, pero porque se meteu... Era moi guapa e marchou para fora, nunca máis se supo dela. E un estaba casado con unha do Vento Río, tiña unha filla, e marchou para Francia. E detrás marchou a muller canena polos Pirineos, atravesando os Pirineos descalza, con tanta neve que dice que nos Pirineos... E dilles o que pasou despois a nai del. A señora María. A señora María, a nai de Pucho, como viveu. Pucho. A nai de Pucho Boedo. Oh, a nai de Pucho ten unha buena señora Lola. María. María. Señora María se chamaba. Lola. María ou Lola, eu creo, tiña o pelo ondulado, era unha señora daquel tempo, andaba de abrigo de piel, e iba a pedir a Julia da tenda, non iba a pedir, xa lle daban todos os mesiños, todas as semanas, xa lle daban un pixiño daquela, era do que vivía, pero con dicirche que eu non sei como morreu enseguida, eu era unha nena aínda cando morreu, non nos enteramos, morreu hasta de fame, porque ela non andaba pedindo calquera, ela iba a Julia, iba a Maruja do Forno, iba da tenda do Marajato, a esas que xa sabían que lle daban unha señora, carallo, era unha señora que o marido era contratista de obras daquela, e fixo o chaleciño que tiña indo para a Ramalleira a man dereita, con un patio diante, unha huertiña, un xardín, e detrás un patio. Ainda me acordeu da casa. Como cantaba Pucho? Como cantaba Pucho Boedo? Ai, cantaba moi ben. Cantaba de maravilla. Así ganou cartos como terra.